O Concello de Vilanova accedeu a unha bella demanda dos veciños da parroquia de Corón, especialmente da Asociación de Familias Rurais de Vista Real, a restauración da Casa da Cultura de Mouriño. As instalacións atopábanse en mal estado tanto na súa fachada exterior como no interior do inmoble. Os traballos de mellora xa están en marcha. Esta era unha antigua demanda que tiñamos aquí, tanto deles como das asociacións e de todos os usuarios desta Casa de Cultura, que estaban nunha situación, sobre todo de pintura, de mantenimiento. Este ano, metemos unha partida de casi 40.000 euros na reparación, tanto de humedades, pintado interior, pintado exterior, unha reparación integral de que todo o que é a Casa de Cultura, non? Ten moitísimo uso, cada vez ten máis uso, sobre todo da parte da asociación, as mulleres rurais tamén, máis cursos aínda que se están poñendo en marcha e, é unha necesidade que tiñamos. A reforma será integral. Vais a facer unha reforma exterior e interior, vamos a lavar o tellado e volvelo a retellar polas tellas que ten rotas, intentar sacar as aguas que babean polos aleros, e despois vamos a pintar todo, ten problemas de humidade nas ventanas e no suelo, e vamos a intentar sanealas, a parte de despois vamos a pintar todo interiormente. Incluso teñen na parte traseira unha cuberta de madeira e vamos a lixar todo e volvela a barnizar para que estéticamente solucionar todos os problemas de humidades e filtracións que ten neste caso a Casa de Cultura. Para os máis de 250 usuarios semanais que utilizan as instalacións, a reforma é moi importante. Para nós é moi importante porque aquí nós somos unha asociación case de toda xente maior, de 80 e pico de anos para arriba, estou falando, e aquí pasaba moi ben porque aquí tiña a súa mesa reservada, os seus asientos, a súa aguiña para beber, e eu vía na xente maior que se divertía como se foran chavales sobres, que pasaban de maravilla. A Casa da Cultura conta cun parque infantil, unha biblioteca e un salón de actos, entre outros servizos. Coa reforma engadiráselle unha oficina e vestiarios. A reforma estará rematada en menos de 2 meses.